Rosa Quintana estivo esta mañá na praia de Raxo, onde estaba instalado o stand da campaña Non sexas pirata, unha iniciativa que busca potenciar entre o turismo que non se pode coller marisco das augas das Rías Baixas nin das costas galegas, que para isto xa hai profesionais que pagan os seus impostos e se adican a iso, que son as mariscadoras. Aquelas persoas que se acerquen ás playas e, aparte de tomar o sol, queiran levar o marisco, están, de alguna maneira, destruindo tres aspectos fundamentales da nosa vida en Galicia. Un é o aspecto socioeconómico, porque están perxudicando a un sector profesional que paga os seus impostos e que vive de realizar ese traballo. Dous, fan un dano medioambiental, porque de alguna maneira están destruindo o ecosistema do que estes moluscos forman parte, e tamén están atentando contra a saúde pública, posto que están collendo os moluscos sin saber se poden ou non ser consumidos. O que buscan con esta campaña é que o turista desfrute das nosas praias e respete o medio ambiente. Polo tanto, nós o que queremos con esta campaña de concienciación é que veñan, que disfruten das nosas excelentes playas, que disfruten do noso excelente marisco, pero eso sí, cada un o seu, as mariscadoras a facer o seu traballo que fan durante todo o ano, sementando, vixiando, quitándolle as algas, facendo sementeiras, despois xa tamén, evidente, recollendo os frutos dese traballo. E os turistas a disfrutar do sol, da area e despois xa a consumilo por os cauces legais. Unha campaña que se levará por 21 concellos das costas galegas e estará presente en 35 praias. O obxectivo principal, loitar contra o furtivismo. A conselleira anunciou que no pasado ano se sacaron nas Rías Baixas máis dunha tonelada de produto de maneira irregular.